Death Note é unha serie manga xaponesa escrita por Sugumi Ohba e ilustrada por Takeshi Obata. Ademais dos 13 libros xa escritos, conta tamén con varias películas e videoxogos. Unha das curiosidades do manga é que os libros comezanse a ler dende o que ven sendo o noso final, é dicir, de atrás cara a adiante. Este libro conta con un par de ilustracións en coro ao comezo, páxinas de fondo negro con frases destacadas para diferenciar os capítulos e, por último, todas as imaxes do cómic están en branco e negro. A historia céntrase en Light Yagami, un estudante de bacharelato que un día encontra un caderno con poderes sobrenaturais chamado Death Note, co cal é capaz de matar persoas se se escriben os nomes desta nel, á vez que se o portador visualiza mentalmente a cara de quen quere asasinar. Percatándose do potencial do caderno, intenta eliminar a todos os criminais e crear un mundo onde non exista a maldade. Sen embargo, un misterioso detective privado que se fai chamar L, famoso por resolver grandes casos no pasado, tratará de frustrar os seus plans. É algo que non podo mostrarche sin dar a cara, é unha condición indispensable para que sexa factible. É unha páxina ao día, cando a enche de todo dá por rematada a súa purga diaria. Foron algunhas das frases destacadas que máis me gustaron. Para rematar, a pesar de que os cómics non son a miña lectura favorita, Death Note é unha das miñas recomendacións. Non para ler como libro obrigatorio, senón para ler nos momentos de tempo libre ou no verán, pois dese xeito acabaremos por desfrutalo.